Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Luís Pérez, de Arturo Maneiro e de Suso Veiga, un pouquiño menos de 20 minutos de tertulia. Quedamos falando das eleccións europeas e eu quería analizar convosco como están as cousas neste momento, non? Seguimos sen coñecer o cabeza de lista dos candidatos do Partido Popular, temos o PSOE reprochándolle que non fale destas eleccións, dicindo que parece que non queren que os cidadáns vayan ás urnas o 25 de maio. Bueno, en clave galega, a protagonista da semana é Lidia Senra, será a candidata da marca AGE nesa lista que impulsa a Esquerda Federal, Izquierda Unida, digo, protagonista da semana con permiso de José Blanco, non? Do que tamén se veu falando moito estes días por esas protestas dunha das plataformas dos familiares das vítimas do accidente de Angrois que lle piden ao PSOE que o exclúa da candidatura a esas eleccións europeas. Bueno, como vedes vos o panorama estes días aquí en España e en Galicia con vistas a esas eleccións? Por exemplo, ti, Luís, que salientarías? O feito de que o PP siga sen dicirnos quen é o cabeza da lista preocúpache ou hai tempo todavía? A min personalmente non me preocupa. Nin creo que preocupe moito. A ninguén, o sea, en xeral. Ninguén, porque, bueno, son unhas eleccións importantes, pero tampouco é demasiado decisivo quen sexa o número 1, o número 2, o número 3. A nivel global, ao mellor teño máis interés, pois a nivel galego, para a vida interna aquí dos partidos, non? E no momento en que estamos en Galicia, pois quen vai, quen non vai, e sobre todo pois dentro da esquerda, que despois das escisións que houve ao longo dos últimos anos, pois un pouco hai ese interés por saber como se vai asentando todo, non? E que alianzas se van facendo? Claro, pero o do Partido Popular, a ver, se vai ser, como dicen, Cañete, que ao mellor ao final non é, pois parece razonable desde o punto de vista do goberno que trate de esperar ao final para facer os cambios o máis cerca das eleccións e non, bueno, e de momento pois seguir con tranquilidade máis ou menos gobernando, non, co equipo que teñen. Se vai a ser outro, pois, bueno, pois ao mellor xa podían haber tido anunciado e tampouco, pero eu creo que non é demasiado importante esa cuestión, non? Está dentro de plazo, e se está dentro de plazo, como é lógico tampouco, por exemplo, aquí en Galicia decidiuse aínda este domingo, pois quen iba a ser quenes iban a ser os representantes de AGE, non? Ou de Anova dentro desa candidatura, e tampouco me parece a min algo que sea moi relevante, non? É máis importante eso, quen sea o candidato aquí, que non que fose neste momento unhos días antes ou unhos días despois. Por eso que eu, por esa parte, non. E despois as eleccións europeas, pois tamén o que falábamos un pouco antes, e eu creo que van a ter bastante vanse medir bastante no ámbito español e en Galicia galego tamén. Eu creo que teñen máis connotación que non en Europa. Bueno, iso se nota tamén nas mensaxes que se lanzan, non? Moitas así mensaxes con contido interno, non? Pois sobre temas, cuestións máis europeas, non? Ou é a sensación que teño eu. Non sei que pensades vos. Bueno, eu creo que, en primeiro lugar, diría que a mí me parece a impresión que non vai despertar pasións ningún dos candidatos, que decir que Elena Valenciano non despertará pasións, nin Cañete, nin Lidia Senra, nin quen sexa. Teño a impresión. Creo que se vai a ser máis algo que se pode facer a lectura probablemente a posteriori de apoio non apoio ao goberno ou na pugna PSOE-PP. Creo que iso vai a ser o que teña máis interés ao final nestas eleccións, máis que a propia elección e os propios candidatos. Me dá a miña impresión, vamos, porque non hai, diríamos, son en este caso algo decisivo para o nomeamento dun presidente ni nada, son uns señores que van a ir a Europa e que van ali a facer non se sabe moito que política. O tema de Pepe Blanco a mí me parece que non é moi normal que se lle impida ir de candidato. Se a xente considera que ten algunha responsabilidade no accidente, terá que, en principio, demostrarse que existe esa responsabilidade, pero non me parece lógico que se fagan este tipo de manifestacións contra o feito de que unha persoa se presente a estas eleccións. Bueno, pois, un pouco do que dis tamén, se está falando polos que existen agora, creo que só por Elena Valenciano en clave español, en clave de como si fose
a defender a súa candidatura a política que debería levarse a cabo en España. E non ten nada que ver, é unha cousa totalmente distinta, é a miña idea. Suso. Pois eu a verdade é que estou moi sorprendido cunha circunstancia concreta como é o feito de que o día de hoxe que xa foi convocado formalmente no BOE as eleccións europeas do 25 de maio, non se seiba aínda non só quen encabeza a lista, sino o conxunto da lista do Partido Popular. Este é un feito inédito, eu non hai precedentes, estuve repasando mentalmente dende logo en outras eleccións europeas ou de outro tipo, e non atopo, outro tipo de ámbito, digamos, xerais, e non atopo nada igual, digamos, sinceramente. E o que ocorre é que, claro, aquí podríamos pasar a unha segunda parte. Por que ocorre? E cal é o motivo? Non o sei. Hai varias hipótesis que están en riba da mesa, pode lanzar algunha máis. De todas non vou ir por aí, o que vou ir é certo que é legal, pode nomeala até o día que podese nomear, digamos, a candidatura até 5 minutos antes de registrala na Xunta Electoral, pero eu creo que non forma parte dos hábitos democráticos que temos. E a min isto sí que me preocupa no seguinte sentido. Si precisamente o que ocorre agora, o que estamos vivindo agora é un desinterés relativamente elevado, unha ameaza dunha abstención grande nas eleccións europeas, que había que interrogarse, e isto favorece ou non favorece ou trata de neutralizar ese proceso de abstención. O dito con outras palabras, esta atitude de agachar, a xente pode pensar, ui, se o fai é porque está buscando algún beneficio, e entón entramos nesta lógica perversa de que os partidos van buscando o seu propio beneficio na liorta cos demais antes que buscar o beneficio común. A mí me parece moi desafortunado, sinceramente, dende este punto de vista, esta táctica ou esta decisión de Mariano Rajoy de agardar hasta o último minuto. Pareceme moi desafortunado. Por lo demais, dentro do ámbito galego, hombre, isto claro ten unha consecuencia. Resulta que o partido, que até o momento é o partido máis votado en Galicia, como é o Partido Popular, non descubriu quen vai ser a persoa de aquí, vamos a decirlo así, que vai na lista con posibilidade de ser, porque unha das que estaba, que Carmen Fraga, xa se descartou. Entón, non sabemos, non podemos xulgar por así decirlo, a idoneidade, a bona solvencia, a capacidade de tal ou cal persoa, digo, visto dende o punto de vista galego. Así como sabemos o de Pepe Branco, que a mí me parece unha elección pouco afortunada por parte do Partido Socialista. Creo que había outra xente mellor que el, creo que é unha persoa amortizada políticamente, e non lle vexo que lle engade de que plus, que incentivo favorável lle engade ao Partido Socialista. E logo hai dúas candidatas, Lidia Senra e Ana Miranda, que creo que son, polo de agora, claramente as mellores candidatas desde o punto de vista galego. A mágoa, para min, é que vayan en listas separadas, en listas distintas, pero, bueno, isto é evidentemente unha opinión miña. O gallá foran xuntas na mesma lista, porque creo que son dúas persoas moi apropiadas para intentar estar precisamente no Parlamento Europeo. A ver, Luís. Eu no último coincido en que son as dúas mellores candidatas, porque de momento tampouco hai máis mulleres candidatas. Creo que non ia por aí, Suso, non? Me dá a sensación. Pero é outra das incógnitas que hai, non? Saber, despois das escisións das que falábamos, non? Saber que pasa, non? E como se reparte o electorado, non? Entre esas ofertas. Un pouco, diríamos, cotilleo político, non? Porque ao final tamén te terías que pensar quen vai a ser máis eficaz no Parlamento Europeo? Home, eu penso que os grupos pequenos teñen moi pouco que facer no Parlamento Europeo. Os que teñen peso son aqueles grupos que poden integrarse dentro de grupos maiores e que poden ter unha capacidade de influir nas decisións, pero os candidatos de grupos pequenos, por moi populares que sexan, ao final non van a ter moita capacidade de influencia dentro do que é un Parlamento Europeo de 700 e pico, donde valen os grandes grupos importantes. E sigo insistindo, a mí creo que ningún dos parlamentarios dos que se presentan de candidatos van espertar ningún tipo de pasión, que serán outras cousas, será a política e votarán a favor ou en contra do goberno, a favor do PSOE, en contra do PSOE,
pero non creo eu que a xente vaya a estar entusiasmada por votar para que uns señores ocupen un escano en Europa. Teño esa clara sensación. Sí, pero un problema que teñen estas eleccións europeas, eu creo que é o feito de que a Unión Europea é unha idea que ten serias vías de auga, é unha idea que agora mesmo non é moi popular, vamos a decirlo así, entre a opinión pública galega e española, porque a xente está pasando mal e sabe que unha parte deses problemas podían atopar solución dende Bruselas e non a están atopando. Claro, eso pode ser visto, pode ser indicar a continuación razón de máis para que a xente diga son moi importantes as eleccións europeas, a ver a quen poñemos ali, porque ali se está xugando moito do noso futuro, é certo, pero tamén pode ocurrir o contrario, que digan, bueno, se até agora nos estuveron chovendo pedras dende a Unión Europea, para que vou ir votar se total, eso, ademais, está moi lonxe, efectivamente, aí hai máis países implicados, máis diputados e diputadas de outros países, e claro, Arturo decía influir. Unha cousa é quen ten o peso mayoritario vai a ter no Parlamento Europeo, pero tampouco eu despreciaría o seguinte, visto dende aquí, de Galicia, que é importante, na miña opinión, que haya xente ali que sexa capaz de transmitir ali, de levar ali, a veces en persoa e a veces a través de iniciativas, os problemas que hai aquí. Porque isto non o temos visto moito, bueno, eu teño visto, por exemplo, a través da Ana Miranda, pero non o teño visto moito por outros eurodiputados e eurodiputadas. Eu xa non aspiraría a influir na vontade da señora Merkel, que xa sei que Galicia é un graíño de area frente á inmensidade dese océano, pero, dende logo, que si aspiraría é que o que nos preocupa aquí se coñoza ali. A ver, Luís. Sí, o que decías antes de Blanco, eu aí concordo nunha parte en que quizás para o Partido Socialista no conxunto de España non sexa neste momento moi favorable que el vaya na candidatura. Bueno, un pouco ten a imaxe do pasado e agora, pois, coa xente esta plataforma do Albia, pois, tampouco... Por iso sí, pero exministro non é o único, digo, porque hai máis nas listas do PSOE, non? Claro, outros exministros. Sí, pero aparte, bueno, pero ele era dos máis significados, o secretario xeral do partido, era brazo dereito de Zapatero, eu creo que por aí non lle favorece. Pero eu, de todas formas, eu creo que para Galicia sí está ben que vaya Blanco. Sabemos, es Europa, lo que representa aquello, el Parlamento Europeo representa a toda Europa, pero igual que Ana Miranda defende os intereses de Galicia, ou defendeu, ou trataba de defendelos, pois eu creo que Blanco en isto pode ser útil para Galicia, porque incluso polo seu propio peso que ten, tendo dentro do socialismo español e europeo, pois terá algo sempre se retén, non? Do que se ten se retén. E eu creo que para Galicia vai, igual que no Partido Popular, pois se fose algún candidato de peso de Galicia, pois tamén é importante. Eu creo que Carmen Fraga podía ter moitas críticas, pero no tema da pesca, pois era unha persoa que tiña peso. Entonces, en ese aspecto, creo que sí. Poderías preguntar en Galicia quen coñecía a Carmen Fraga? Polo apelido, sí, pero porque estuera ali, non. No, pero ela traballou ali moito. Sí, pero non, como moitos máis parlamentarios que están ali, que traballan moito, pero non son persoaxes populares. Bueno, pero unha cousa é facer rodas de prensa e salir nos medios, e outra, o mellor, pois... Un dos problemas que lle vexo a figura de Blanco é que, claro, a miña visión, obviamente, está demasiado vinculado, non xurídicamente, que o estivo, pero, digamos, foi desimputado, pero está demasiado vinculado a persoas que, a súa vez, aparecen, por exemplo, en todo o asunto da Pokémon. Es decir, todo o episodio lucense, digamos, de Liñares, claro, Liñares non é unha persoa distante de Xosé Blanco. Digo, isto, igual que se vou ao Partido Popular e vexo que, polo momento, eu supoño que igual hai cambios, pero polo momento a directora da campaña das eleccións europeas é Paula Prado. Es decir, esta situación, eu creo que estes partidos deben ser conscientes de que o estado de opinión na sociedade sobre os episodios de corrupción é de tal natureza que o que se debe facer é cambiar a xente rapidamente, poñer xente nova, a menos que chegue á conclusión de que non hai xente nova neses dous partidos, o cual non o podo creer.
porque son partidos grandes, de moita xente afiliada, de moita, digamos, influencia social, eso está constatado. Entón, hai un momento en que parece que as direccións deses partidos están en sota a cabalo rei. Se non amplía os horizontes, habrá outra xente, cambia a equipa, digamos, saca os reservas, e que usted ou cambia o banquiño. Eu é por onde iba, porque eu creo que a atitude na sociedade é unha atitude, digamos, moi, digamos, que necesita ese tipo de mensaxes. Estamos pechando, o fío do que di Suso, que pensades? O que acabas de dicir, sí, probablemente ten efectos electorais, pero tamén non deixa de ser unha injusticia que unha persoa que non está imputada nestes dous casos que acabas de citar por nada, que teña que deixar a súa actividade política porque, bueno, por outras razóns, pois porque hai unha presión de outros, normalmente de outros partidos, lóxico, cada un fai a súa, entón que a primeira de cambio que alguén te denuncie por algo, quedas totalmente liberado e que teñas que deixar xa a política, eu creo que tampouco iso é moi xusto, por lo menos eu creo que hai que esperar, non? Que hai que esperar a que se resolvan algunhas cuestións e despois, se non tes ninguna responsabilidade nestos casos, no de Blanco de momento, non ten ninguna, de todos os casos, eu creo que, e volvo a repetir, eu creo que Blanco para Galicia é útil, aínda. Sí. E tamén é unha boa forma de pagarlle os moitos, diríamos, servicios que fixe o Partido Socialista durante moitos anos. Eu creo que non o poden deixar tirado, é unha forma tamén de darlle unha salida o máis airosa posible, non? Ese é un problema, digamos, no, digo, isto é un problema, no, sinceramente, no, eu podo entender, a lógica das cousas, ir ao Europarlamento como retiro político, podo entendelo, humanamente. Agora, precisamente, o que se necesita hoxe na política é ir en dirección contraria, o sea, decir, no, es que os postos de representación política, na política se pode estar como simple militante de base, se pode estar, e hai que dicir a xente, se pode estar, se debe estar. Pero non lle gusta a ninguén. Non lle gusta a ninguén. Bueno, pois entón, precisamente, o que hai que dicirlle, o que hai que dicir a xente, no, es que non é tratar de demostrarlle que non teñen razón cando pensan que toda a xente que está na política, ou a gran maioría, é porque queren ter un posto na política, o cual me parece mal. Os partidos políticos son maquinarias para conseguir o poder, non teñen outra finalidade. Desde o punto de vista estricto, son maquinarias que teñen como finalidade traballar para conseguir o poder. Os que están dentro tamén traballarán para conseguir o poder. E unha vez que teñen o poder, traballarán para conseguir participar algo dese poder. Pero o poder é para cambiar a sociedade, para transformar a sociedade. Todo o mundo di, ou todos os partidos o din, ou é o poder polo poder? Esta é a gran pregunta. Habrá que preguntarlle a cada un desas persoas que están metidas aí. Habrá que preguntarlle. A ver que pechamos, Luís. Bueno, breve, que pechamos. Sobre este asunto, ojalá que todos os partidos levasen os vos candidatos en Galicia, falando de Galicia, e que fosen útiles para Galicia, e que salgan elexidos, porque senón iso é outro problema. Se non sales elexido, pois pódese crear en algunhas formacións, pois, aparte de cara ao futuro, graves incertidumbres. Estamos falando de Europa, non de Galicia. Agora falábamos do bloque, por exemplo, non entendo, pero non hai tempo. Non hai tempo para máis. Bueno, de facer a Europa seguiremos falando na tertulia. Hoxe deixámoslo, grazas aos tres por acompañarnos, a Luís, a Arturo e a Suso, como sempre un placer tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá volvemos a hora de sempre para analizar, como facemos sempre, as noticias que deixa o día. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.